E saudamos a Fernando Sampedro. Abrimos as nosas crónicas cínicas, imos falar de cine e, por que non, de series de televisión en Radio Colleredo, porque é martes e os martes pois dedicamos á sétima arte, non sei a televisión que número de arte. Fernando Sampedro, que tal, me bo día? Moi bo día. Pois, bueno, que non, me parece que a televisión non está considerada entre as artes, creo, bueno, tampouco... Digo as series de televisión pola súa afinidade co cine, ao mellor están dentro da sétima arte, non o sei. Sí, claro, van englobadas xa dentro do que son o cine, supoño, non sei, porque isto é unha festa sen gaiteiro moitas veces, entón, pois... Me gustoume. Unha festa sen gaiteiro, está ben. Non hai nada máis enxebre, non? Unha festa sen gaiteiro, sí señor. Vou acuñala co teu permiso a expresión. Non é miña tampouco. É unha frase que lle levo, que lle oía a miña abuela, como moitas outras, dende que era un neno, o sea que... Pois mira, eu, ignorante de min, non a coñecía ou non son consciente de tela escoitado. Bueno, pois de todos xeitos, aquí todos os martes facemos unha festa da sétima arte ou da arte que sexa, do cine, de series de televisión, e que nos botamos a boca cinéfila nesta xornada? De que nos vas falar? Bueno, pois xa estamos de cheo na Rentrí, así de maneira... Xa, bueno, a maioría dos nosos ointes habituais pois xa saben que temos unha especial querencia, bueno, polo menos eu, sobre o cine fantástico e de terror, non? Así, bueno, pois este verán, porque outro día falamos así dos superhéroes, hoxe xa imos derivar un pouquiño máis hacia augas máis turbulentas. Home, se hai dúas películas de fantaterror, imos chamadas así, ou de terror psicolóxico, ou de suspense terrorífico, como queiran ustedes chamar, todo é válido, deste verán, das que se falou este verán nos circuitos, non son ninguna das dúas, foron grandes éxitos de taquilla, pero sí de crítica, en xeral, non? E, bueno, pois logo unha vez vistas as dúas, pois, bueno, diversidade de opinións, como sempre, eso está ben, diferentes interpretacións, non digo dos actores, interpretacións do que é a película e as súas tramas e as súas propostas, pero, bueno, en xeral, imos ir adiantando que son dúas boas películas, quizá entran máis o que son máis de nicho, non máis para eso, para os aficionados ao cine de terror, que para o público xeral, o sea, non estamos falando de Scream, nin da típica película de sustos, non? Que triunfan en taquillas de todo o mundo, con pequenos toques de humor e tal. Esa fórmula xa moi manida. E, bueno, de vez en cando dá bons resultados. Ahora, pois, últimamente temos a franquicia de Smile. A mí non me gustan nada. Pero, bueno, aí está, non? Esas sí que son, digamos, que é terror para todos os públicos. Pero estas dúas películas non. Imos xa con elas. Bueno, a primeira delas é Bring Her Back, aquí chamada Devuélvemela, non? Estaba pensando como se traducía. Devuélvemela, sí. Máis en literal. Pois é a segunda película dos irmáns Dani e Michael Philippou, que fai 4 ou 5 anos debutaran nunha metraxe, bueno, con unha película notable que aínda tamén tuvo certa repercusión, non? Se encontra moitas veces entre as máis vistas nas plataformas de turno, que era Háblame. Bueno, unha película tamén hasta certo punto original dentro do que é o terror, non? Este tipo de cine de terror que empezou fai, vamos decir agora, fai anos máis ou menos, 10, 12 anos, digamos o terror culto, non? O seu máximo exponente pois é Ari Aster, por exemplo, non? Con esa obra mestra que é Hereditary, unha película que marca un punto de inflexión, non? Dentro do cine de terror, bueno, por meu gusto, xunto co remake de Suspiria, de Darío Argento, pois me parecen as dúas millores películas de terror deste século. Queda dito, non? Vale, pois, bueno, un pouco desa escola, a ver,
que ninguén espere películas trepidantes, entretidas e cheas de sustos. Non. Películas como este Bring Her Back son turbias, son desasosegantes, ¿no? Desoladoras, ao fin e ao cabo. Sal un do cine, sala ou bueno, ou si a ves na casa, pois vas pa a cama, bueno, con mal corpo, non? Che deixan mal corpo. E cando eso ocurre, que decir, estamos ante unha boa película, non? Claro, supónse que este tipo de filmes, ou polo menos, xa non, o saberá de puro entretemento, pero hai unha rama do cine de terror que busca eso, desasosegar e tamén facer pensar un pouquiño, non? Sí. Bueno, pois é tontería, creo, contar cousas do argumento. Eu, neste caso, é mellor enfrentarse a ela, igual que me enfrentei eu, sin saber exactamente de que iba, non? Había un rapaz de por medio, bueno, pois, a ver que máis había. Creo que é o mellor, bueno, unha excelente, o rapaz está, o actor está impresionante, por suposto. Sally Hawkins, a actriz, tamén, bueno, está increíble. Non vai ganar premios, nin lle van dar Oscars, non porque non nos mereza, pero non é o tipo de película que soa a triunfar entre os membros da Academia, non? E bueno, pois, xa digo, unha película que está tendo máis éxito a nivel de crítica que en público, pero agora que xa está en plataformas, pois eu recomendo botarlle un vistazo, si sodes afín a esas películas que che deixan con mal corpo en xeral, non? Non estou dicindo que sexa a mellor película de terror nin siquiera do ano, pero si é unha boa película que ten esa virtud, esa capacidade de deixarte eso, é mal rollenta nunha palabra. Tamén me gusta a expresión, mal rollenta. No, claro, é unha película perturbadora, vamos a decirlo así, máis elegante. A ver, a película en xeral, mira, non desvelo nada do que é o argumento, pero é unha exploración, digamos, da dor e da pérdida, punto. Hasta aí podo ler. Bueno, pues está claro que é unha acción moi boa, é unha acción para os que lles gusta algo máis que o cine de terror de sustos, pero non creo que sexa a única opción que temos hoxe para barallar, non? Non, así a outra película que decíamos que estivo en boca de todos os aficionados estes meses de verán, que se estreou en agosto en salas, bueno, é un pouquiño máis asequible, pero tampouco non moito. É unha película que ten certo trasfondo, neste caso máis social que persoal, non? Bueno, pois conta cun reparto xa con Josh Brolin ao frente, que, bueno, Weapons, a película de que estamos falando, traducido como Armas, que hasta que van, non sei, 70, 80, 90 minutos de película, dura 2 horas xustiñas, máis ou menos, pois te estás preguntando por que se chama Armas, non? Sí, totalmente de acordo. Pero logo, a ver, é un título que, porque había que poñerlle un título, lle puxeron este como lle puderon poñer outro. Pero bueno, hai unha estea, debemos de deixalo así, unha estea onírica na que, bueno, podría servir como exemplo, pero non pasa do meramente anecdótico. Da igual como se chama. Bueno, esta é a nova película do director Zack Cregger, coñecido entre os aficionados tamén, sobre todo do fantaterror, por unha peliculilla que tamén dou que falar fai uns anos, tamén moi maja, que se chama Barbarian, tamén disponible en varias plataformas a día de hoxe, unha película que tamén pues tiña certo punto de originalidade, pues como Háblame, non? Bueno, pues digamos que Weapons e Bring Her Back son complementarias. Si Bring Her Back é un pouquiño máis persoal, máis intimista, trata eses aspectos que se poden tocar a fibra sensible, Weapons, xa digo, de carácter máis xeral, máis social, non?
é o que busca. Bueno, o mínimo argumento que vou desvelar é que nun punto de partida que, bueno, que nos pode recordar a Village of the Damned, o Pueblo de los Malditos, nas súas diferentes versións, pois por decir unha, a de Carpenter, non? Bueno, pois nun pequeno pobo, da noite á mañán, así literalmente desaparecen 17 rapaces de 8 anos, dunha mesma clase. De 18 que son na clase, pois desaparecen 17, só queda un. Además, precisamente, o rapaz máis débil da clase, o que lle facían bullying, non? Digamos, por exemplo. Bueno, pois claro, entonces as sospeitas recaen sobre él, a profesora, os seus pais, pero ese é o punto de partida. A partir de aí, pois, pode pasar de todo, non? Efectivamente, pasa. Bueno, a min parece unha película tan terrorífica como divertida, porque fai gala ademais dun sentido de humor negro que lle queda moi ben, a verdade. Xa pasaba en Barbarian tamén. Pero bueno, aquí carga un poquinho máis as tintas. Digamos, se Barbarian foi o boceto, esta é a película coa que Zack Cregger pois xa se asenta, non? Definitivamente, e crea o seu propio estilo, que, sendo propio, non deixa de ter influencias pois do mesmo John Carpenter que acabamos de mencionar, sin ir máis longe, non? E, por suposto, pois de Ari Aster, que tamén está detrás da produción desta película. Bueno, pois seguro que algunha opinión deixou caer por aí. Así que, agora que vai chegar xa a nova película de Aster, Eddington, unha especie de western moderno, pequeno pobo, enfrentamento entre xerife e alcalde que desemboca nunha espiral de violencia, xa se estreou en Estados Unidos, con Joaquin Phoenix e Pedro Pascal face to face. Pedro Pascal, que está en 3 de cada 4 películas que se estrenan. Sí, acaba de estrear aí pouquiño Minimalistas, me parece que se chama, non? Sí. Unha especie de comedieta. Pues él é de todo menos minimalista, Xa. E bueno, pois xa que estamos, pois mencionamos, pois unha das estreas, polo menos a min personalmente, máis esperadas do ano, non? Outra das estreas que creo que está para novembro, do que queda de ano, para min é Bugonia. Que título máis bonito ten a película, Bugonia. Me suena enfermedade, non? Me suena peste bubónica. Sí, bueno, pero perdón pola tontería que acabo de decir, pero que me sonaba, non van por aí os tiros. É unha película de ciencia ficción. Unha película de ciencia ficción cuyo argumento é de que, bueno, creo que os personaxes principais son uns científicos, pois están convencidos de que os extraterrestres xa están na Terra e empezan a matar xente, que creen que é extraterrestre. Algo así, é a cousa. É a nova película do noso querido amigo Yorgos Lanthimos. Quedo calado porque a mí Lanthimos me dá respeto. Cóstame un poquinho achegarme aos films del. Despois non acaban de disgustarme, pero bueno, non me deixan indiferente, creo que a ninguén. Claro, pois deso se trata, poden gustar máis ou menos. Eu en xeral son ferviente defensor e aínda estou recuperando a súa filmografía, as primeiras películas que me faltan por ver. Xa as teño en mi lista, bueno, ainda a min fai pouquiño tamén este verán, aproveitando que estamos falando del, pois La Favorita, que me parece unha maravilla de película, pero vamos, de principio a fin. Esa sí que me gustou, ves? Esa sí que me gustou. Sí, digamos que é a menos Lanthimos de Lanthimos. A lo mellor por eso me gustou. No, pero bueno, ainda así, bueno, as tres actrices xa non sabe un con cal quedarse entre Olivia Colman, Rachel Weisz e por suposto Emma Stone, que repite tamén aquí en Bugonia. Non sei se me dis, a ver, home, eu teño debilidade por Rachel Weisz. Aparte fai o personaxe que máis me gusta, non? De Olivia Colman, que gústame, pero sempre que a vexo teño a impresión de que quere ser Meryl Streep. É que a mellor co tempo acaba sendo o tema é que non o force, non? Que non sexa forzado. Non sabe forzar, pero aparte ten un físico pois peculiar, non é unha diva nin unha superestrela, nin é unha muller excesivamente guapa, é unha muller normal, ao fin e ao cabo, ben,
pero ten además ese rictus, ese rostro, digamos, raruno, non? Que pode ser tan fascinante como inquietante. Dá para moito, decir... Claro, hai unha para película, diferentes registros. Hai unha película que fai con Anthony Hopkins, el padre, The Father. Sí, pero non a vin. Bueno, pues o pai ten demencia e ela está estupenda e Anthony Hopkins está sensacional, non sobreactúa como outras veces, pero está sensacional e ela, a verdade, o papel dela de filla abnegada que soporta pues todo o duro que pode ser convivir con unha persoa con Alzheimer, ¿no? Que moitas veces pues perde todo o rastro do que era esa persoa, esquece todo o entorno e ela fai un papelón, de verdad. Sí, seguro. Estou convencido, pois aquí tamén a favorita de Lantinos. Sempre digo Lantinos, Lantimos, pero bueno. Estaba pensando, eu tampouco teño moi claro, creo que Lantimos, non? É con M, pero sempre me sal Lantinos, pero non, é Lantimos, pero bueno. Ahora, pois... Un amigo meu le chama Langostino. Vamos a ver unha película de Langostino. O sea que non te preocupes, non te preocupes. Langosta, que é outra magnífica película tamén del. A mí me faltan, agora me falta Canino, me falta Alps, outra que non me acordo das primeiras. El sacrificio dun cervo sagrado, por exemplo, que a mí me gustou. Sí, a mí me gusta tamén. A pesares de que, bueno, non a pesares, fai un papelón, Barry Keoghan, pero estaba seguro que me ibas a decir eso. Pero é que cae tan mal que che dan ganas de cortarlle o pescozo. A ver, non é que caia mal, é que a mí me perturba, é dicir, ten unha presencia e unha mirada, é un actor con unha poderosísima mirada e unha presenza perturbadora, precisamente. É un rapaz novo, que esa é a coña. E moi bo actor, Sí, claro que sí. Anda sobre os 30 anos, o sea que é novo. Sí, máis que a nós. Sí, bueno, eso non é difícil. No. Bueno, pois, mira, xa nos fomos polos cerros de Culleredo. Lantimos. Bueno, pois, dúas películas de terror. Bubonia. Sí. Dúas películas de terror, dúas próximas estreas das máis interesantes dos próximos meses. Que nos queda? Pois podemos acabar hoxe con outra película de terror que despertou máis expectación do que en realidade ofrece. Que te parece? A mí estupendo, me dará un poquinho de medo, pero bueno, que coste que a que comentaches antes, a The Weapons, non me gustou moito que tivera esos toques de humor. A mí me gustaría que fora máis seria, pero bueno. Sí. Bueno, é o humor en medio da traxedia. Sí, pero en algún momento como que non, para min, cuidado, como que non encaixaba, é dicir, unha pele que podía ter un tono tétrico. Pues eu creo que o director equilibra bastante ben as dúas cousas, e sabe metelo no momento apropiado. Penso eu, Bueno, no, si, igual que ti o estás a dicir, o está dicindo a metade ou 3/4 da crítica, que todo o mundo opina igual, pero a mí é que me deixou como que lle quitaba seriedade e meter algunha musiquilla de fondo, como metía en algún momentiño, decía eu, que como que lle resta seriedade á proposta, pero bueno, sí, podo entendelo. É unha película original e sorprendente, a verdade que sí. Home, sí, ata certo punto sí, a pesar dese argumento, non, que resumimos en dúas frases, pois claro, ti non sabes de que vai, ou iso que acabamos de comentar e dis, xa vi 20 veces. Bueno, non. Ou igual non a biches. No, porque o plantexamento é moi original, sí, claro. A verdade é que sí, pero bueno, vamos entón á terceira proposta. Mira, me estou acordando de... perdón, sí, vamos ahora. Rapidiño, outra estrea, a terceira estrea, vale. mega interesante que se vai producir este venres xa. Contame, que xa me estás poñendo así xa con ganas. A ver, que? Bueno, non sei, igual ti dis, Bueno, pois se estrea este venres directamente en Filmín, xa non pasa pola sala, a nova película de David Cronenberg. Caramba. Los Sudarios. Bueno, pois eu tamén ainda vin este verán Crímenes del Futuro, a súa película anterior, que me pareceu magnífica, a pesares de Viggo Mortensen. Bueno, xa empezamos. No, a ver, me cae ben Viggo Mortensen, pero que sempre ten a mesma cara.
Claro, porque é a del. Sí, bueno, pero se pode cambiar os ritus, non? Bueno, é unha película que é como Crímenes del Futuro, así rapidamente, é como o resumo da filmografía de Cronenberg. O coñecedor de fan, como a mí, por exemplo, de Cronenberg, pois vai ver elementos é como un greatest hits de películas de David Cronenberg. Aí están as teorías da nova carne, a tecnoloxía, o sexo raruno, bueno, hai un pouquiño de elementos todos misturados aquí nunha historia, ademais, moi ben contada, evidentemente, e bueno, pois nunha película que tamén incomoda, non é unha película de terror per se, é unha película, digamos, o que os americanos chaman disgusting, que se pode traducir como asqueroso. Como todo o cine de Cronenberg, que é un cine que tamén perturba, que desasosiega, no? Que te deixa mal corpo. Exacto. Estamos hoxe así de martes, estamos así desasosegando aos nosos ointes. Ao noso personal. Pois este venres en Filmín, xa digo, se estrea The Shrouds, Los Sudarios. Veremos a ver que nos deparou esta vez o señor Cronenberg. Espero que xa comentemos a semana que ven. Hai a mí un filme de Cronenberg, si queren, aparte de verse esa Crímenes del Futuro, bueno, poden ver calquera da súa filmografía. É unha que especialmente me gusta, que non é tan... Últimamente non fai tanto películas de terror, que tamén, pero hai unha que se chama, a ver se o digo ben, que tamén sale Viggo Mortensen, Promesas del Este. Bueno, esa tamén, por suposto. A seguinte, que agora non me sale o título, que é na que un home con un pasado así un pouquiño oscuro está rexentando un bar, entran uns a atracar, bueno, e el reacciona como con, bueno, que ninguén esperaba que o dono do bar fose capaz de... que agora non me sabe como se chama esa película, home, que sale Viggo Mortensen. Sí, é do 2007, 2008. É que, bueno, Viggo Mortensen xa se está convertindo neste século, digamos, no actor fetiche de Cronenberg, non é que fixera moitas películas, pero unha historia de violencia, que esa que sale tamén que é anterior, dos últimos papeles de... é anterior. Vale, está ben trabucado. Sale William Hart. Unha historia de violencia é do 2005 e Promesas del Este é do 2007. Bueno, pois sí, calquera película de Cronenberg. Esta, digamos, Crímenes del Futuro, recorda tamén a unha película olvidada del, pero bueno, non se encontran entre as miñas favoritas, pero reconozco que está moi ben, que Existence, terminada en Z, que é do 99, por suposto a Crash a boa, non é que ganou Oscars de Paul Haggis, a boa, a de Cronenberg. Exactamente. Inseparables, ten elementos, incluso da mosca, de Videodrome, bueno, un cineasta único, non? David Cronenberg, xa falaremos cando falemos desta nova película, xa igual lle dedicamos un programa monográfico a David Cronenberg. Pois sí, a verdade é que ten tela que cortar. Pode gustar máis ou menos, ten tela que cortar. Entón finiquitamos as crónicas, entón. Finiquitamos con, bueno, unha película, digo esperada, porque a pesares de... Eu ya tiña incluso certo interés, porque despois de ver a secuela do Resplandor con Ewan McGregor, que non me esperaba nada e me gustou, pois agora chegaba a precuela de La Semilla del Diablo, titulada Apartamento 7A. Non? Bueno, pois que donde, mira, con Julia Garner ao frente, actriz que esta semana vin por... Bueno, esta semana, estes últimos tempos vin por partida doble, porque tamén é a profesora de Weapons. Bueno, a actriz secundaria na serie de Ozark, que ganou multitude de premios, a rapaza nova de Ozark, que a verdade é que está sobresaliente, é o mellor da serie de Ozark. Bueno, pois Julia Garner, que pouco a pouco pois xa se está labrando tamén unha carreira cinematográfica, non chega á altura da miña querida Christine Milioti, pero vai por ese camiño, é dese tipo de actriz que enche a pantalla ella sola. Bueno, en fin, sí, xa en Ozark, que ainda me falta por ver a última temporada de Ozark. Bueno, pois Apartamento 7A nos la venden como unha precuela de La Semilla del Diablo, non? Antes de que chegara Rosemary,
Mia Farrow na película e na novela de Ira Levin, en que se basaba a película de Polanski, pois antes de chegar Mia Farrow embarazada a casa con eses encantadores velliños de veciños, non? Bueno, pois que pasou? Que pasou antes deso? Bueno, non la venden como unha precuela, pero a verdade é que o remake, prácticamente, porque é que é a mesma historia. Unha rapaza, neste caso, Julia Garner, que é bailarina, que ten unha lesión, que se atopa, quer ir á casa do seu director de casting para suplicarlle que lle dé un papel na súa obra, a pesar de que está lesionada, e resulta que ese homiño, ese director, vive no mismo edificio que estes encantadores velliños, que así como son tan boas persoas, a acollen e lle deixan vivir nun dos apartamentos dos que son donos, así porque lle cae ben a rapaza. Pero claro, xa sabemos que logo se queda embarazada e bueno, resulta que eses encantadores velliños e o resto de veciños non son tan majos como poderan parecer. A Semilla del Diablo. E hasta aí podo ler, hasta aí podemos ler. É que se biches a Semilla del Diablo xa sabes o que vai pasar. Ao mellor, algúns dos nosos ointes son máis novos, non están tan feitos ao cine que xa podemos chamar clásico e non a viron, non lles vamos a estropear. Non, claro que non, pero é que a mí me defraudou precisamente por eso, porque me esperaba unha precuela. Bueno, pois como crearon os vellos a súa sociedade, non? De onde ven, unha cousa así. Pois non, o que me encontro é a mesma historia. Bueno, ahora haberá que facer, a ver si alguén fai unha precuela de bueno, sobre esa sociedade. Vou na chamar así. Precuela. Sí, que xa estamos chegando a uns límites que xa non sabe un... Pero vamos, que como di, vou facer unha referencia ao meu querido colega Alfredo Duro, ¿no? Que diga, non le engañéis a mi padre. Bueno, pues esto... pues no le engañéis a mi padre vendiendo una precuela que en realidad es un remake. Queda claro. Pois que ten vostede razón. Sí, señor. Toda a razón do mundo. Bueno, pero é que hai con o habitual o actual falta de ideas en Hollywood, que parece, ás veces as hai, pero polo menos na corriente máis comercial parece que todos son secuelas e explotar unha e outra vez o mismo. No, pero a ver, hasta aí correcto, pero Leñi, si a vendes como unha precuela, fai unha precuela, non fagas un remake encuberto. Non, si estou de acordo, completamente. Que por eso, bueno, logo aparte, digamos que unha estética e un desenrolo, pois, de telefilme de luxo, Pois haberá que vela despois de comer. Sí, perfectamente. Non sirve para moito máis. A medio recomendamos, entón? Home, pola curiosidade, pero nada máis. Por ver a Julia Garner, únicamente. Bueno, está Diane West, tamén sempre solvente, sempre boa actriz. Caramba. Kevin McNally, o sea, a parella de velliños, son Diane West e Kevin McNally, actor inglés tamén de toda a vida, ¿no? Bueno, tamén excelentes, pero claro, en fin, non chega para darlle o aprobado a película en xeral. Bueno, pois Los Sudarios, decías, non se chama? A de Cronenberg, este venres. Filmín. Bueno, pois eso, xa saben, quen teña plataforma, evidentemente, pois pode ver esta historia anterior a mítica xa La Semilla del Diablo, coa que pechamos hoxe as nosas crónicas cínicas, sintindo moito que senón estamos toda a mañá, entre que falas ti e falo eu, nos vamos os dous a falar de cine, acabamos falando de outras cousas, pero creo que, bueno, é que nos gusta, é que se nos nota. Vamos a pedirles paciencia aos nosos ointes. Exactamente. Fernando, falamos de máis cousas pola semana de rock ou xoves, parecete? Claro que sí, unha aperta. Unha aperta.